o día 6 de maio, eleccións sindicais na área sanitaria de Ferrol. Eu voto CIGA, pero por qué? Porque defende a sanidade pública e universal, porque están na miña área e sempre ao noso lado. Porque defende os servicios públicos e os dereitos laborais. Por unha sanidade pública. Sen privatización. Pola recuperación do Plan Mellora de Atención Primaria. Polo pleno ocupamento dos hospitais Naval e Novoa Santos. Pola atención e o traballo digno en urxencias. Porque exixe a cobertura de todas as ausencias. Por unha sanidade pública. Sen privatización. Porque me representa. Porque ten en conta a miña opinión. Porque todas as traballadoras debemos estar sindicadas e a CIGA é un sindicato nacionalista e de clase e representa moi ben os meus intereses de clase. Por unha sanidade pública, sen privatización. Pola garantía na defensa dos dereitos do persoal eventual. Polo remate dos contratos por horas e por días. Pola eliminación da tasa de reposición. Por unha convocatoria de OPE co 100% das plazas. Por unha sanidade pública, sen privatización. Pola programación de tarde do servicio de raios. Pola eliminación dos concertos coa privada. Porque loita contra o peche das plantas de hospitalización. Porque loita pola recuperación dos dereitos roubados. Por unha xubilación parcial e anticipada. Por unha sanidade pública. Sen privatización. O 6 de maio nos votamos CIGA Saúde.